Eh, agora o que nos anuncian é que van diseñálo ben, así o entendo, diseñalo ben para que non se volvan a producir os erros ni as exclusións do primeiro. Se si é así, me mido xeso, máis do que eu o vexo que pasan, pasan meses, eh, creo que estes meses se podían aproveitar moitísimo mellor. Agora se fala de, eh, vais a adiar outra vez a convocatoria de xeperte para eh, pensar ben as condicións e que non volva a ter eh, os resultados Eh, absurdos que tivo o primeiro. O tanto, agardo que sexe así, ao mesmo tempo pido dilixencia, onde logo é eh, absolutamente fundamental para a permanencia do futuro da primeira fábrica de automóviles de España, estelantis vivo. É necesario, son necesarias esas asudas, e eso teño indito, e por tanto agardo sinceramente que esta vez sí si que fan as cousas ben, pero esa soberbia do goberno de tardar tanto tempo en recoñecer os erros, pues nos leva a que pasen moitos meses e eh, se perdan sin dúbida oportunidades, pero se si vai servir dentro dos prazos para, para cometer os erros da primeira convocatoria, benvidos esa. E a terceira, a, mire, a resposta é clarísima, non, en ningún caso, hai dez anos a que ni indirecta ni indirectamente a Xunta de Galicia ten ningún tipo de asuda a liñas aéreas en ningún dos aeroportos galegos. Estas afirmacións do alcalde de Vigo, que cada vez que busca confrontación, cada vez que se dá conta de que exaserou hasta o absurdo nas cifras que el dá, ten que salir con este tipo de cousas, bueno, o que demostran é que minte, minte absolutamente, descaradamente, e digo eu, se si minte en esto, en que outras cousas se estará mentindo. Isto é unha mentira absoluta, e el o sabe que é o peor.